Cambados terá que esperar polo seu centro de día. O Consorcio Galego de Igualdade e Benestar vende a anunciar a licitación da dotación de equipamento por valor de 67.000 euros, pero polo de momento non hai data para a súa entrada en funcionamento, pendente aínda da licitación da xestión. Hoxe mesmo chegounos unha carta do propio Consorcio Galego de Servicios de Igualdade e Benestar da Xunta de Galicia dicindo que, bueno, unha vez que agora xa por fin que está adxudicado o amobilamento e o equipamento, que se comprometen nas propias semanas a iniciar o proceso para licitar a xestión do centro de día. Si van a empezar nas próximas semanas, o sea, si non nos din que empezan xa, pois iso significa que se va a retrasar aínda pois uns cuantos meses máis. E se tardaron 5 meses para licitar o equipamento e o amobilamento e ainda van a tardar unhas semanas a empezar a licitar a xestión, entendo que nos poñemos nun escenario, evidentemente, que vai máis aló de 5 meses. Dende o goberno local non ocultan o seu enfado. Este ano a Xunta comprometíase a abrir o centro de día Cambadés no 2017, en resposta a unha pregunta plantexada polo voceiro de En Marea, Luís Villares. Uns prazos que dende o Concello non confían en que se cumpran por falta de vontade política. Unha vez máis, o que lle pedimos á Xunta de Galicia é que cumpla os seus compromisos, que cumpla a súa palabra, que cumpla o que está escrito, firmado e asinado, e que deixen de marear a perdiz. E, dende logo, a Luís Aragunde tamén lle pido que, por favor, deixe de mentir xa ao respecto deste tema, porque sabe conscientemente que aquí o único culpable de que non este centro de día é o Partido Popular e a Xunta de Galicia, que estuveron dilatando este proceso por razóns exclusivamente políticas. Por qué? Porque perderon as eleccións en Cambados e ainda non acaban de comprendelo nin acaban de dixirilo. Segundo o edil de Facenda, o Concello Cambadés cumpriu co acordado co Consorcio. Así, nos orzamentos do 2017 reservaron unha partida para sufragar unha terceira parte do equipamento e da apertura. Que cada día que pasa que non abre o centro de día, máis en evidencia queda que é culpa do Partido Popular e da Xunta de Galicia que non o queren abrir. Nós os deberes xa os temos feitos, nós toda a documentación que temos que asinar xa asignamos, nós toda a aportación económica que temos que facer xa o fixemos. Durante a rolda de prensa desta mañá, os dous edís recordaron a necesidade que ten Cambados de que se abra este centro de día. Actualmente hai moitos veciños en listaxe de agarda e outros que se desprazan a centros semellantes fora da vila.